Eu son Uxía e isto é un minuto azul coa palabra raia. Raia é unha palabra que procede da palabra radius, que procede do latín. Poderíamos definir raia como un animal mariño cartilaxinoso con aspecto de rombo, que se caracteriza por a súa larga cola que, nalgunhas das súas 500 especies que hai, pode ser venenoso. Algúns exemplos das especies das raias poderían ser a raia de látigo común ou a raia touro. A correspondencia lingüística desta palabra son, en castelán, raya, en inglés, stripe, en francés, bond e en portugués, listra. Este animal é moi común nas costas de Galicia, sobre todo nos veráns, e nos meses de xullo e agosto soen achegarse ás praias de Tanxil, Quenxo e as Cunchas ou Porrón do concello de Rianxo, na Coruña. E ata aquí o Un Minuto Azul. Eu son